vos dejamos o proxecto final de sexto de primaria. Proxecto competencial sexto de primaria. Benvidos e benvidas a este programa especial. O ramo explica a tele en España, canle educativa. Somos os nenos e nenas de sexto de primaria, da materia de proxecto competencial. Ao longo deste curso fixemos unha investigación sobre a tele, a súa orixe e curiosidades, e vimos a presentarvos o noso produto final. Ao longo deste programa especial contaremosvos cousas moi interesantes, donde que inventou a tele ata que podemos estudar para traballar nun programa de televisión. Estade moi atentos que comezamos. No 1926, John Logie Baird inventa o primeiro aparato de recepción televisiva, que ao longo dos anos acabaremos chamando televisión. John foi o enxeñeiro e físico escocés e inventou a televisión mecánica. Ao longo dos anos deseñáronse diferentes tipos de televisións LCD, plasma, LED. No 1926 emitiuse por primeira vez unha sinal de televisión con 40 científicos e un periodista. No 1932 a BBC comeza a emitir de forma experimental e de forma regular ao 1936. A televisión chega a España no 1956 con telexornais e programas sobre o tempo e chegan acompañados de anuncios sobre produtos de alimentación. Os anuncios das primeiras décadas estaban cheos de tópicos. A censura durante a ditadura limitábase ao contido emitido nos programas e os anuncios que podían emitirse. A primeira cadea de televisión en España foi TVE, despois chegarían a dúas e máis adiante as cadeas privadas. En España, ao longo dos anos foron aparecendo programas míticos que marcaron un antes e un despois na forma de facer tele e na sociedade. Programas como 1, 2, 3, Los payasos de la tele, La bola de cristal, Non te rías que es peor, foron programas moi orixinais e auténticos. Se queredes traballar na televisión, existen un montón de profesións diferentes para formar parte dun programa. Algunhas desas profesións son director dun programa, escenógrafo creando espazos diferentes, operador de control de vídeo para dirixir as cámaras, guionista elaborando o que teñen que dicir os presentadores e colaboradores, iluminador dos platós de televisión, presentador estudando periodismo, vestuario e estilismo para crear as mellores vestimentas para cada programa. É un montón de oficios interesantes e variados. Imos vos amosar a nosa tele educativa. Aquí vos ensinamos a zona onde facemos os telediarios e o croma. E aquí temos o noso salonciño de entrevistas. Grazas pola vosa atención e esperamos que teñades un bo día.